Vou ler un pequeno contributo da miña aposta, Martín de Patrocilos, o primeiro trovador da lírica galego-portuguesa, no que asinalaba: en efecto, a Galicia e Portugal representan dúas entidades culturais e nacionais distintas, unha de dereito e outra de feito, aínda que deriven dun reino, o galego, no que o miño non separaba senón que achegaba. En todo caso, o marbete poesía galego-portuguesa que debemos a Lope de Mendoza, primeiro marqués de Santillana, nunca debe ser interpretado como froito dun programa lingüístico que nos permita falar dunha lingua galego-portuguesa inexistente que ten servido, mesmo non poucos lingüistas, para sinalar a procedencia da variante galega que se fala actualmente no Val de Xalima extremeño. Polémicas aparte, para o caso que nos ocupa, o certo é que o sintagma que debemos utilizar é o de poesía galega medieval, xa que Martín de Patrocilos, súbdito dun rei que, como Afonso da Galiza e León, o sétimo dos Afonsos da historiografía española e o tío do conde, despois primeiro rei de Portugal, era o monarca das terras que, case exactamente, actualmente conforman o territorio galego. Neste mesmo sentido, a lingua dos cancioneiros, que xulgo froito dunha lusitanización máis que evidente, como ten apuntado a profesora Maia, non é arma hábil á hora de coñecermos a realidade lingüística da Galiza, e máis de Portugal, xa que os textos plasmados nos apógrafos son produto dunha linguaxe literaria de feixao artística que resulta de unha estilización e non de unha reproducción da linguaxe falada na Galiza e na zona de entre Douro e Miño. Pois non hai que esquecer que, como sinalou o profesor Lorenzo, desde o comezo da literatura medieval hai unha dirección galega e unha dirección portuguesa, cunha serie de pequenas diferencias na fonética, na morfosintaxe e no léxico.